Quen é o punto Tourné? Esta é a pregunta que nos estivemos facendo durante meses no Museo das Mariñas gracias a este cadro doado por Natalia Bullo Pita. Buscábamos un home que se chamase Oliver, que se chamase Octavio, que se apelidase Tourné e non encontrábamos absolutamente nada. Para facer máis complicada esta historia, vemos que na parte traseira o cuadro conserva un selo da fábrica de tabacos de Manila, en Filipinas. E a resposta tiñámola nós. Gracias a ese home, a Francisco Javier Martínez Santiso e as súas clases de pintura, descubrimos que entre as súas alumnas aparecía Olimpia Tourné, que foron unha das moitas pintoras da cidade de Betanzos que se formara con este intelixente de obras do concello de Betanzos a comezos do século XX. Rebuscando no almacén, atopamos que tiñamos outro cuadro de Olimpia sin inventariar. Descubrimos tamén que Olimpia era unha muller de orixe sevillano que acabou residindo en Betanzos ca súa familia. Este segundo cadro conta ademais cunha pequena inscripción no que se lee "Cariñoso recuerdo le dedican sus señoritas Francisca López de Zuloaga y Olimpia Tourné, Betanzos, 15 de abril de 1963". Sabemos que Olimpia e Paquita Zuloaga eran parentes que compartiron residencia e que están enterradas xuntas no cemiterio de Betanzos. Dende fai uns meses e gracias a esa primeira doazón de Natalia Bullo Pita xa temos dúas obras expostas no Museo das Mariñas desta pintora betanceira.